Bueno, boas tardes a todos e a todos. Vamos dar comenzo ao pleno ordinario en primeira convocatoria o 9 de febreiro de 2022 ás 20 horas. Antes de nada, excusar a asistencia do señor Dieste, que non pode asistir ao pleno. Moi ben, o primer punto de orden do día é o expediente 6903/2021. A aprobación se procede do ditame relativo á proposta para participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único Concellos POS 2020-22. Empezamos a orden. Segundo. Sí, pois ten a palabra a señora Dores. Pois, moi boa tarde a todos e a todas. Bueno, dentro deste plan de obras da Diputación Provincial, penso que todas e cada unha das obras que se adire ao propio plan é importante para o Concello de Boiro, para o seu conxunto, e creo que, sobre todo, quero destacar unha das actuacións que está encadrada dentro dese plan de obras da Diputación Provincial. En concreto, quero destacar a obra de reforma e ampliación do Club de Piragüismo, que está no local das Colonias, por ser unha das propostas que partiu da Concellaría de Deportes, unha proposta que creo que se axusta perfectamente ás necesidades que ten o propio Club de Piragüismo. Como vos sabedes, é un club que xa ten unha trayectoria importante, non só polos anos que leva facendo actividade e promocionando o piragüismo no noso concello, sino tamén polos importantes resultados que o Club de Piragüismo está tendo nos últimos anos no noso concello. Un club, ademais, que parteu sempre da canteira, que incluso en estes momentos a dirección do propio club, as directivas do propio club, son xente que procede da mesma canteira. É un club que naceu originalmente no ámbito do Porto de Escarabote, o que todos, e polo menos os que somos dali, coñecemos perfectamente o gran traballo que fixeron cos nenos e cas nenas de Escarabote, e que agora teñen ese recoñecemento e teñen ese apoio por parte do Concello e da Concellería de Deportes en mellorar as instalacións nas que en este momento están. Por unha parte, como vedes, é o edificio que está a carón do edificio das Colonias, un edificio que, ademais de supor esta actuación, unha rehabilitación urbana da zona, unha posta en valor desde o punto de vista de dinamización económica, social e turística da zona, pero o máis importante para esta Concelleira de Deportes é poder prestarlle un servicio a un club como é o Club de Piragüismo nas condicións óptimas que debe cumprir as instalacións dun club deste nivel. Para explicarvos un pouco en que consiste a actuación, estamos falando desta nave, que se lle dá unha volta total a propia distribución da nave, facendo a apertura das portas cara ao mar, cara ao lado sur da propia instalación, de xeito que permita que as embarcacións que ali teñen podan ter outra distribución e ter unha manexibilidade para poder albergar máis actividade e máis embarcacións, e en concreto tamén que o propio club ten en este momento a necesidade e o interese de poder comprar unha embarcación moito máis amplia, que daría un servicio tamén de accesibilidade, de poder acceder ao piragüismo a persoas con diversidade funcional, que é con un coñecido, para os que non estamos duchos na materia, un Dragon Boat, que é unha instalación, que é unha piragua, en este caso de máis tamaño, e que na propia instalación non lle collería polas dimensións deste tipo de piragua, que vai a en torno aos 13 metros de eslora. Creemos que é unha acción importante para o Concello, ademais que poda ir dentro do plan de obras municipal deste ano, tamén mostra a vontade do conxunto do Goberno de que apoiamos o deporte, que apoiamos
a canteira e que permita precisamente ao club que neste momento está facendo un esforzo importantísimo en dinamizar a base, de feito, incluso, pois, atendendo a situación actual, de situación de COVID, ao ser un deporte que se fai ao aire libre, están tendo un incremento notable, moi importante, de nenos e de nenas que están practicando o piragüismo, ao ser pois, un deporte que se poda practicar con total seguridade nestes casos e que, por suposto, pois, dotarles dunha instalación en condicións que permita, pois, de algún xeito, ampliar a actividade dos nenos e das nenas deste club, pois creo que é importante que incluílo dentro do plan de obras e servicios. Datos do funcionamento do propio club, en este momento son 140 rapaces adscritos ás escolas deportivas do club de piragüismo, levan, pois, estando dentro de equipos de alta competición nos 10 primeiros do Estado, tanto no equipo femenino como masculino, ou durante 5 anos consecutivos a canteira do propio club estuvo destacando de forma notable, sin, además, esquecer os resultados que a nivel individual tuveron o propio club, conocendo referentes deportivos no ámbito do piragüismo, como Adrián Mosquere, Luis Ourille, Cristian, Rubén, Andrea, bueno, moitas referentes que temos no club de piragüismo que creo que merecen que a Corporación Municipal dé o apoio a este proxecto que creo que mellora amplamente as necesidades do propio club e garantiza o futuro e o crecemento das escolas base do piragüismo no noso concello. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Torrado. Ten a palabra. Grazas, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, dende BNG consideramos todas as actuacións, todas as obras que se recollen neste plan de obras da Deputación, estas obras para o noso concello, que son todas elas necesarias. De feito, algunhas delas parten de solicitudes que ten feito o BNG, como, por exemplo, as melloras no núcleo, na zona de Ponte Goiáns. De feito, fai moi poucos meses trouxemos aquí unha moción no que se recollía algunhas melloras integral desa zona, entre as que figuraban as beirarrúas que van a este pos. No plan, no pos complementario, tamén se inclúe outra parte das beirarrúas da zona de Ferreiros, que tamén é unha demanda histórica do BNG. Xa na anterior legislatura, fixemos, a parte de registrar e traer aquí mocións ao pleno para que se acometeran esas beirarrúas, fixemos unha campaña de presión, de recollida de asignaturas coa veciñanza, cos veciños da zona. Xa digo, todas as obras que recolle o POS nos parecen necesarias, atenden, ademais, a necesidades importantes de diferentes puntos do noso concello. Hai outra actuación na Pedra da Bouza, en Curbera, na Pesqueira. Entón, como por todas estas argumentacións que estou dando e como entendemos que todas elas contribúen a mellorar non só as condicións do noso municipio, senón tamén da nosa veciñanza, imos votar a favor. Grazas. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Moitas gracias, boas tardes a todos. Bueno, neste primeiro punto, por parte do Goberno, propónse aceptar a invitación que se nos achega dende a Diputación da Coruña, un ano máis, para participar no POS Plus, en este caso 2022, de Plan de Obras e Servicios Municipais. Bueno, vou a debullar un pouco os proxectos que queremos presentar en este POS. O primeiro deles é a execución de beirarrúas e servicios no Seán, entre a carretera da Banqueiro e a rotonda de Triñáns, o que é unha demanda que recibimos xa dende fai tempo. É unha zona que carece de beirarrúa en ambos marxes e que é moi transitada peonilmente pola veciñanza. Foron varios os veciños que se puxeron en contacto con nós para atender esta demanda, e o que se consigue, de alguma maneira, é anillar unha zona que completa
a circulación peonil que podemos facer dentro do casco urbano, indo ao Ocean e volvendo pola carretera de Banqueiro. Faltábanos esta zona para completar esa circulación peonil, e con esta actuación, que ten un importe de 185.700 euros, pois intentamos cumplir con esta demanda e con esta necesidade. Pavimentación do vial de Curvera a Mavi, donde se aproveita tamén para, chegando ao Mavi, arreglar tamén un ramal que hai á man esquerda que se encontra tamén en moi malas condicións e que a veciñanza tamén nos demandaba que actuásemos en esa zona. En cuanto á reforma e ampliación do hangar do Club de Piragüismo, explicou a miña compañeira, a señora Torrado, perfectamente en que consiste. Restauración de beirarrúas e continuidade de tramo na C305, como ben explicaba a compañeira do Bloque Nacionalista Galego. Entendemos que debemos de actuar nun punto conflictivo en cuanto á circulación como é Goiáns. Actuamos nunha primeira fase, non hai moito tempo, facendo un tramo de beirarrúa, e agora o que queremos é prolongar ese tramo de beirarrúa exactamente hasta onde rematan as vivendas. Continuarase no futuro con ese tramo, en ese marxe, e pola outra marxe que xa dispoñamos de beirarrúas, son as beirarrúas que teñen moito tempo xa, e que, bueno, debido ás distintas obras que se ejecutaron en riba delas, pois non están nas mellores condicións, incluso en algún tramo poden estar incluso perigosas para circular peonilmente por elas, e, bueno, queremos actuar atendendo a unha demanda que fixo tamén o compañeiro do Goberno, o señor Carlos Muñiz. Urbanización da Rúa Tenencia e Pesqueira. En este caso podemos indicar que se trata da actuación máis urbana que traemos, pero que consideramos necesaria actuar en dous puntos moi céntricos e que estaban deixados desde fai moitos anos e que nos consideramos que deben de ter unha atención. No seu momento nos actuou neles esperando, porque naquele momento había un movimento urbanístico moi vivo e especial, e considero que se esperou a non actuar en estos puntos para que se fixera por parte dos promotores destas urbanizacións. Non se fixo naquele momento, e agora consideramos que xa chega o momento porque se trata destas zonas máis urbanas, de actuar sobre elas. É aquí na Plaza da Terceira Idade, o tramo que conecta a plaza coa C305, un tramo moi pequeno que está deixado e que queremos continuar a urbanización tal e como está a Plaza da Terceira Idade para acabar na C305, na rúa principal. E outra é en Pesqueira, a zona que vai desde a panadería de Lomba hasta o Freud, que tamén quedou un pouco na actuación que se fixo no seu día de empedrado do rueiro máis céntrico do lugar de Cabo de Cruz, quedou isto un pouco deixado, e tamén agora vamos a proceder a atendela. Todas estas obras suman un total de 532.393, e a Deputación tamén nos invita a presentar un proxecto adicional para que eles o inclúan en futuros fondos que se nos faga chega ao noso Concello dende a propia Diputación. E en isto, bueno, pois, dando continuidade, como xa se dixo aquí, a unha promesa electoral que non só era nosa, sino eu creo que era da meirande parte dos partidos políticos que aquí estamos representados. Bueno, está ahora mismo comenzando a fase de licitación o primeiro tramo de beirarrúas na estrada que une a Banqueiro con Cespón, o que vai a comprender entre Quinteiro e a igrexa de Cespón, e nós o que traemos aquí é a ampliación desa obra de beirarrúas para chegar xa dende Quinteiro ao núcleo de Ferreiros. Se a isto sumamos o préstamo provincial por 23.803 e tamén o pos adicional para servicios sociales, do cual se falará nos próximos puntos en este pleno, bueno, pois a chega provincial suma un total de 960.184 euros, o cual é unha inversión importante para un concello como o noso, e que temos que agradecer á Diputación que nos faga estas achegas anuales, porque, como digo, son un pulo importante ás inversións e ás demandas da nosa veciñanza. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz. Señor Rodríguez, ten a palabra. Segundo turno. Gracias, presidente. Boas tardes. Bueno, pouco máis que aportar.
unha relación de obras que son tan necesarias como demandadas, algunhas xa, como decíades, pois de xeito histórico. Bueno, tiñamos, digamos, a obriga de darlle resposta de maneira urxente. Son obras, na súa maioría, excepción feita da reforma do hangar do Clube de Piragüismo, son obras que van a redundar na mellora da seguridade viaria, nos que existe certo perigo para os peóns, e é certo que quedan zonas todavía nas que tenemos que actuar, que tenemos que mellorar. Sabemos que eso está aí, insisto, algúns tramos, e, bueno, será no adicional, ou será en futuros ou será con outros fondos, pero en calquera caso vamos a tratar de acometelas pois ca máxima urxencia, da mesma maneira que estas agora xa toman forma e van a ser realidade moi pronto. E, lóxicamente, en coherencia, vamos a votar a favor. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor García, segundo turno, ten a palabra. Moitas gracias. Sí, nós desde Ceiboiro tamén vamos a apoiar este punto, xa que consideramos que son obras moi necesarias e a inversión é importante. Entonces, nada. Moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra, segundo turno. Bueno, esquecime para os que nos escoiten de algúns datos, debe notarse que como Concelleira de Deportes creo moito no proxecto e nas necesidades que estamos facilitando, cubrindo ao Club de Piragüismo, que me esquecín de datos importantes que normalmente os xornalistas sempre os queren saber, non? Estamos falando dunha actuación que está en torno aos 65.000 euros, que se atúa nun inmoble de máis de 235 metros cuadrados, e que tamén quero destacar que non só é unha actuación concreta no propio Club de Piragüismo do Concello de Boiro, sino que esa actuación está dentro dun conxunto de actuacións no ámbito do deporte que de algún xeito poñan en valor toda esa zona, a zona das colonias, a zona do paseo marítimo, con actuacións que van paralelas e cas que estamos traballando e que xa sabedes que se adxudicou pois un novo tramo de carril bici que parte da Avenida da Constitución, conecta con o actual carril bici, e ese mesmo carril bici atravesará toda a zona do edificio das colonias. De algún xeito, bueno, pois estamos facendo unhas sinerxias no deporte que permitan comunicar e existir vasos comunicantes entre as distintas modalidades deportivas. Iso, unido tamén ao proxecto co que estamos traballando dentro da Concellería de Deportes e do Goberno Municipal, que é precisamente adecuar todo o edificio das colonias para usos de carácter deportivo, pois tamén de algún xeito son sinerxias, son traballos que de alguna forma podan en valor toda esa zona das colonias nun espazo privilexiado do Concello de Boiro, que se lle vai dar un uso deportivo despois de moitos anos que ese espacio privilexiado desde o punto de vista urbanístico, social e turístico do Concello, bueno, pois tiña outras finalidades, como todos vostedes saben, como eran vinculados, bueno, pois ás obras dos concellos, como almacén de obreros, e poñer todo en valor, eso, pois para unha finalidade como é a deportiva. Creo que é un proxecto con independencia do importe económico que se poda destinar por parte das arcas municipais, ou neste caso a través da Diputación Provincial, é moi importante desde o punto de vista da dinamización do propio municipio. Pero xa digo, notase ben que son de deportes porque na miña primeira intervención nomeei a importancia que para o deporte municipal ten esta actuación, pero xa digo, nun conxunto de actuacións que están de forma coordinada para buscar un obxectivo común, que é poñer o deporte como un referente no noso Concello a nivel social, turístico, deportivo e todo o que vostedes queren. Temos unha gran potencia no deporte municipal e é a nosa obriga como representantes públicos a apoiar, dignificar e poñer as instalacións ao servicio de toda esta gran canteira que temos
pois en condicións óptimas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. No? Señor Ruiz, no? Señor Díaz, ten a palabra, segundo turno. Moitas gracias, boas noites. Bueno, vou a facer unhas palabras que fai anos facía portavoz do PSOE. Este é seu pos, como nos decía a nós. Pois este é o seu pos. Nos vamos a absternos porque, como vostede decía, é seu pos. As obras son todas necesarias, importantes, pero vamos a facer unha aportación ao POS. Na achega provincial 2002, o Concello de Boiro ten adjudicados 317.380,96 euros. Vostedes solicitan 313.835,69. Deixan sin utilizar 3.545,27, que en principio, les sigo explicando, se le iba soportado del proyecto de ejecución de Beirarrúas tal por la parte del agua, abastecimiento, porque es deducible en el Concello. Bien. Pero ustedes fan unha achega municipal en el siguiente proyecto que mellore a reparación da pavimentación vial Curvera Mavi. Eu entendo, en función de que o Concello non perde estos 3.000 e pico euros, que a achega municipal destos 7.939,64 se debería reducir en esos 3.545,27 e usaríamos a totalidade dos 317.380 euros. Creo que non se fixaron. Es unha propuesta que le hago a todos para enmendar isto. No vamos a solucionar con 3.545, pero es una cantidad importante que se pode aforrar. Sería modificar a achega municipal do de pon financiamento de investimento na primeira página, a achega provincial 2022, donde pon a achega municipal 7.939,64, reducirla en 3.545,27 y aumentársela en la aportación de la Diputación para usar la totalidad del fondo que corresponde a esta parte. Yo lo veo así, porque aparte de felicitarnos por las obras, también hay que aproveitar hasta o último céntimo, ¿no? Entonces, pues bueno, creo que eso. Na segunda, hay en la achega provincial 2021, ahí se pierden 878,20 euros. Bueno, no hay achega municipal, esos hay que darlos por perdidos. Vale, pues bueno. Entonces, esa é a aportación do Partido Popular para o POS, intentar que 3.545,27 céntimos queden no Concello de Boiro e non se devolvan á Diputación. Non sei se ustedes ven. Es un tema matemático. Yo supongo que quien cubrió no se fijó en ese detalle. No quiero afearle a nadie, pero bueno, facendo os números que temos de formación profesional por isto, pois vimos que se aforraban, xa que perdíamos unha cantidad relativamente importante. Te explico aquí. Sí, no, yo ya veo. Es subir la aportación de la Diputación a los 66.530,35, es sumarle los 3.545. Lo que es la enmienda la he entendido. Sí. Si les parece a ustedes correcto, nosotros nos abstendremos de todas maneras en el POS. Tendrán que sacar ustedes adelante con la enmienda, si quieren. Si se vota la enmienda ya queda aprobada. Si sale hay que votar. Ah, vale, pues nosotros votamos a favor de enmiendas. La enmienda, lo que está formando aquí, el señor concejal del Partido Popular, el grupo municipal del Partido Popular sería el proyecto primero, que está establecido de lo que es el 2022, sí. Que en este caso no. La aportación de la Diputación.
Muy bien, pues vamos a votar a emenda. Vale. ¿Votos a favor? Bueno, pues queda aprobada por mayoría. 15. Muy bien. Y ahora pasamos a votación. Pasamos a votación de este punto. Atentos. ¿Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. Muy bien. ¿Votos a favor? Muy bien. 10 votos a favor. Queda aprobado o punto número 1. Muy bien. Pasamos ao punto número 2, expediente 475/2022. Aprobación se procede do ditame relativo á proposta para a participación no POS adicional 1/2022 para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. Entramos primer turno. Señora Dores, primer turno. ¿No? Señora Suárez, primer turno. Ten a palabra. Ben, gracias, señor presidente. En canto a este punto, este POS tamén que achega a Deputación para gastos sociais extraordinarios. Bueno, dende o BNG consideramos que o ámbito dos servicios sociais sempre debe ser algo básico a ter en conta desde as administracións. Levamos xa 2 anos, se de pronto, pero levamos 2 anos dunha situación excepcional e dunhas necesidades que xerou a pandemia da COVID, e entre a nosa veciñanza, por desgraza, hai unha serie tamén de necesidades, aumentan situacións desfavorecidas, necesitanse outros servizos e outros recursos que antes non se necesitaban, e entendemos que son moi importantes para o acceso a estes servicios para o normal desenvolvemento integral da persoa. Dende o BNG, ademais, xa pedimos ao Goberno no exercicio do 2021 que aumentase e reforzase esta partida destinada aos servicios sociais, e consideramos importante tamén incidir neste ámbito do reforzo da partida aos servicios sociais tamén no 2022, e entón contan co apoio do BNG. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Primer turno. Raúl, ten a palabra. Ben, boas tardes. Este Concello no ano 2020 e no ano tamén 2021 foi beneficiario das correspondentes subvencións da Deputación da Coruña en relación a ese POS de servicios sociais extraordinarios derivados e motivados da COVID-19. Dispoñemos, dunha trayectoria que garante a eficacia e o coñecemento do uso deses fondos, e así se veu en este pasado ano, cando podemos chegar a 150 usuarios, abundantes familias, fixose unha labor bastante grande e bastante boa a prol dos servicios sociais municipais do Concello de Boiro. En resumen, estes fondos que xa utilizáronse para dar resposta urxente a situacións puntuais de necesidade derivada de gastos específicos derivados, a súa vez, da pandemia provocada pola COVID, para atender a situacións de emerxencia social en relativos a alimentos, gastos farmacéuticos, aloxamento, por exemplo, e atender en xeral aos cuidados dos nosos veciños. Hoxe presentamos un POS adicional 1/2022 de servicios sociais que o que pretendemos cubrir, ademais desas bens e cuestións máis básicas, como son os alimentos, o aloxamento e o gasto farmacéutico, unha necesidade máis peligrosa e máis exixente tamén, e dai deriva esa partida de reforzo dos servicios técnicos, que sería a emocional, a psicolóxica, as habilidades sociais e a convivencia, tanto nos centros de ensino como en todo o municipio en xeral. Pretendemos, traballar na prevención e incidir nas persoas, volver a impulsalas, volver a recuperalas, digamos. Neste senso pretendemos, como xa digo, reforzar, realizar un reforzo de persoal para dar cobertura ás necesidades en canto á prevención e incidencia psicolóxica, emocional e de convivencia, un apoio ás familias de dependentes e de persoas con discapacidade, volvendo a retomar esas medidas de conciliación e de respiro, cubrir e ampliar as medidas e axudas técnicas que dispón o Concello de Boiro, en este caso a adquisición do número que poidamos de grúas para
para os nosos veciños, non? E ampliar a dotación municipal de emergencia social. Si no caso de que teñas alguna dúbida, respondémosla, non hai ningún problema e espérase que se vote a favor, como sempre. Gracias. Gracias, señor Treus. Señor Diéguez, primer turno, no. Señor Rodríguez, segundo turno. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, nos vamos a votar a favor. Entendemos que é unha necesidade fundamental, un servicio fundamental que presta ao Concello, é absolutamente prioritario, é unha cuestión de sensibilidade e, ademais, tamén de obligación por parte da institución municipal. Logo, por lo tanto, ademais, é un acordo consensuado, non podemos máis que decir que estamos a favor e que así o vamos a votar. Gracias. Muchas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ¿no? Señora Torrado, segundo turno, ¿no? Anunciar o voto favorable, evidentemente calquer programa que veña enfocado explícitamente para apoiar os gastos sociais, os gastos das persoas máis vulnerables, máis necesitadas, aí vai a contar co apoio de Boiro Novo para calquer tipo de iniciativa que permita dotar presupuestariamente e que permita dar unha solución ás necesidades máis fundamentais das persoas máis vulnerables do noso Concello e, por suposto, vai a contar co noso apoio. Gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. Señor Treus, segundo turno. Ten a palabra. Vou aproveitar que acostumbramos a falar tamén moito das obras e especificalas, vou aproveitar para explicar estas líneas moi brevemente, non? Que son semellantes ás do ano pasado, porque temos tamén un reforzo de persoal. Se o ano pasado contratábamos a un educador social, este ano pretendemos un educador e un psicólogo, solicitado este psicólogo ou psicóloga, este último solicitado especialmente polos centros de ensino, tanto IES como nos CEIPs do municipio, un reforzo de persoal técnico, como xa digo, que é polos custes salariais a partida máis grande, máis abundante, unha ampliación das partidas municipais para a axuda de emerxencia, como xa se fixo o ano pasado, e ampliar o servicio de axuda a domicilio no fogar, en este caso nas diferentes modalidades inherentes ao servicio, de fisioterapia, perruquería, podoloxía, instaurar tamén un comedor sobre rodas especialmente para o verán, para os nenos que teñen o servicio de comedor durante o curso académico, poder darlle ese servicio durante a época estival, nas vacacións, e xunto con todo isto, o reforzo dos servicios de axudas económicas para respiro familiar e de conciliación, como xa digo, para persoas con discapacidade e familias onde teñen un familiar con dependencia, reforzo dos dispositivos e axudas económicas para a atención de persoas sin fogar, que isto, por exemplo, sirveunos moito e a verdade que foi unha axuda moi grande ao non contar o Concello de Boiro con ninguna vivenda específica, que é unha cuestión que tenemos que abordar en algún momento, Hubo un incendio o ano pasado nunha casa en Abanqueiro, esa persona non tiña recursos suficientes, vivía sola, e este fondo axudounos a darlle unha cobertura. E simplemente a adquisición de equipamento técnico, que os criterios son plenamente técnicos e os técnicos de servicios sociais comentaban que unha das necesidades en canto ás axudas técnicas que se imputaría como investimento municipal o que necesarios son grúas, como xa levan dando este Concello moitísimos anos, renovar un par delas e adquirir novas para eses veciños e veciñas que poden solicitalas e o Concello procédallas sin ningún tipo de problema. Nada máis. Gracias, señor Treus. Señor Diéguez, segundo turno, ten a palabra. Muchas gracias. Nos vamos a votar a favor e só desexamos que estos cartos axuden a baixar a lista de espera de solicitantes de axuda no fogar. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Diéguez. Pasamos á votación deste punto número 2 do orde do día. Atentos, exactamente. Xa saben que cambiei o orden. Votos en contra? Moi ben, 0. Abstencións? 0. Votos a favor? 15 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moitas gracias.
Pasamos ao punto número 3 do orden do día e o expediente 2/2021. A aprobación se procede do ditamen relativo á proposta para a adopción dun novo método para a confección e subida de actas os expedientes municipais en formato de audio ou vídeo. Primer turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, moi brevemente. Bueno, perdón. Entendemos que unha actuación necesaria, un anacronismo, seguir consumindo papel, seguir utilizando documentos físicos para dar conta das actas, das intervencións nos plenos, existindo como existe outros mecanismos, outros sistemas que nos permiten facilitar o arquivo, acceder exactamente igual ou máis fácil se cabe aos contidos e, bueno, nada que decir a maiores, simplemente que o vamos a votar a favor porque entendemos que, como dicía, o formato anterior é anacrónico. Gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor García, señora Torrado, primer turno de intervención. Señora Suárez, primer turno. Señor Treus, ten a palabra. Moi boas. Certamente, outra vez, sí. Certamente é anacrónico e ademais, seguidores de que de deportes eu son de medio ambiente e a min tócame pedirvos que imprimamos menos papel, non? E utilicemos máis o digital tamén. Este concello, bueno, veu modernizándose progresivamente como o resto do mundo, non? Pero, sin embargo, as actas, o que antes se facía pos a man, logo pasou a máquina de escribir, logo a ordenador, e a día de hoxe, pois temos unha persona que o que nos falamos transcríbeo e iso é tempo e esforzo dunha persona e tempo e esforzo nunha empresa, é economía tamén e o que podemos facer é simplemente, se acordamos isto, o que facemos é que esa persona deixe de transcribir as nosas palabras, que se poda dedicar a outro tipo de funcións, digitalizámonos tamén, deixamos de imprimir, porque, bueno, esta cuestión que sí que é anacrónica, pois a veces tamén era certamente complicada, porque pois a veces nos interrompimos, os micros, espero que estes funcionen mellor, os de antes non funcionaban tan ben, olvidámonos de darlle o botón todos en algún momento, a veces utilizamos palabras que non existen e iso dá un problema, e, bueno, pois, en resumen, temos que buscar unha modernización que se pode facer, que en outros concellos xa se fai, e consultouse a Xunta de Galicia, é posible, e temos o permiso deles, consultouse a normativa, consultouse os servicios técnicos, e podemos afrontar con garantías este cambio, donde, como xa digo, deixamos de transcribir as nosas palabras e continuaremos aprobando actas donde irán o sentido do voto e todas as cuestións legais, pero simplemente sin ningún tipo de resume ou especificación sobre o que decimos textualmente logo. Nada, simplemente esperamos que se aprobe para seguir mellorando e modernizando e digitalizando este concello. Gracias. Gracias, señor Treus. Señor Díaz, primer turno de intervención. Señor Rodríguez, segundo. Señor García, señora Torrado. Ten a palabra. Abundar un pouco nas intervencións de outros compañeiros. Efectivamente, ademais, incluso se saca do debate, eu dixen isto, dixen aquelo, que tamén vos os que estamos aquí sabemos perfectamente de que falo ao que me refiro. Entonces, evidentemente, con medios digitais, con medios de audio, con medios visuais, pois, además de favorecer e facilitar o traballo dos servicios técnicos municipais, que hai moitísimas cousas máis importantes no Concello que levantar acta das nosas intervencións nun momento como é o actual, onde prácticamente hai mecanismos que permiten que se reflexe de outro xeito as nosas intervencións e que quede constancia do que aquí decimos todos e todas cando intervimos nos distintos puntos da orden do día. Bueno, pois é un paso importante, un paso que moderniza a administración local, que moderniza tamén o funcionamento deste pleno municipal e, evidentemente, ainda por riba, somos máis eficientes desde o punto de vista medioambiental e tamén máis eficientes desde o punto de vista de utilizar os recursos humanos do Concello, que non teñan que estar a ver que dixeches o concelleiro tal ou a concelleira tumba cando vai a levantar
esa acta municipal e que, dende logo, non lo van a agradecer enormemente si damos por bo este novo método de elaboración das actas deste pleno municipal. Pola miña parte, pois nada, evidentemente vou aprobar imos aprobar esta proposta porque creemos que, bueno, que é o que hai que facer no ano 2022 e ao mellor xa o tiñamos que ter feito antes porque os medios existían e é cuestión de vontade e é cuestión de traballar na modernización da administración local. Muchas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, moi breve, simplemente anunciar que no BNG tamén imos apoiar esta proposta, xa deixando a marxe as modernidades, consideramos que é un traballo tedioso estar transcribindo as actas dun pleno e entón, pois, sobran recursos audiovisuales nos que poder acceder para se alguén quere comprobar o que se dixo, o que se tratou ou o que se deixou de tratar. Se isto, ademais, ven apoiado por unha acta na que vai a figurar, que é o que supoño no que nos fixamos todos no sentido do voto, se está ben recollido, pois entendo que é suficiente e entón, dentro do BNG, pois imos apoialo tamén. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Segundo turno, señor Díaz, ten a palabra. Sí, bueno, nos vamos a estarnos... Bueno, entendemos que es un tema menor, pero tengo una duda. Aquí en toda la documentación que mandaron ustedes, en el apartado cuarto, pone: as actas das sesións constituídas polos referidos documentos electrónicos multimedia deberán poder arquivarse no libro electrónico de actas, que será un arquivo electrónico ou base de datos que haberá cumprir as condicións sinadas no artículo 3 do decreto 24/2018. A miña pregunta é: temos un libro electrónico de actas para aprobar isto? Sí. Bueno, era a miña dúda, nada máis. Moitas gracias. Moi bien. Vamos a pasar a votación deste tercer punto. Votos en contra? Abstencións? 5 abstencións. Votos a favor? 10 votos a favor, polo cal queda aprobado este punto. Moi bien. Punto número 4, expediente 580/2022, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o Día Rosalía de Castro. Bueno, antes de nada, aquí votar a ratificación da inclusión do asunto na orden do día e para iso necesitamos maioría simple. Pasamos a votación. Votos en contra? Bueno, sí. Sí, explica usted antes. Empezamos ben. No. Vale. Ok. Ben. O motivo da urxencia desta moción é porque cando se convocou o pleno, que se adiantou un día, as comisións tiñámolas sen registrar, e como é unha moción que está moi relacionado co mes de febreiro, porque é polo Día de Rosalía, pois entendemos que debe ser tratado neste pleno e non noutro, porque senón despois xa se pasa. Entón, ese é o motivo da urxencia. Muchas gracias, señora Suárez. Moi ben, pois vamos a votar a ratificación da inclusión. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? 15 votos a favor, polo cal vamos a incluílo e nada, empezamos co primer turno de intervención. Señor Rodríguez. Segundo. Mira, vamos a darlle o primer que explique a moción, o primer turno, e depois seguimos. Sí. Gracias, señor presidente. Ben, o texto que recollemos na moción do BNG é un texto que está recollido tal cual respetamos da ELGA, da Asociación de Escritores en Lingua Galega, porque propoñen unha serie de actividades que son as que recollemos nos acordos, que entendemos que son moi asumibles, moi accesibles, e entón, como ademais involucran a toda a veciñanza en torno ás actividades que se poden facer a figura de Rosalía, que moitas institucións solicitaban que se fixesen lecturas públicas e que se puxese en valor a súa obra, pois entón decidimos respetar estas actividades. Pero o que realmente importa da moción é o que ven no acordo número 1, que é o cambio
institucionalizar o Día de Rosalía, que se viñan celebrando as actividades o día 24 de febreiro, pois agora hai un cambio que o que se propón é o día 23. E por qué? Porque a investigadora Sagrario Abelleira, despois de facer isto, a investigadora, despois das súas investigacións, constátase que a auténtica data do nacemento de Rosalía é o 23 e non é o 24, senón que o 24 viña sendo a data do bautizo. Entón, Sagrario Abelleira constatou que a data auténtica e fidedigna do nacemento de Rosalía era o 23, entón, pois, o punto o importante realmente que recolle a moción é a que se pase a institucionalizar o 23 e non o 24 como viña sendo costume. Moitas gracias, señor Suárez. Primer turno, señor García. Señora Torrado, primer turno. Señor Treus, perdón, María Utiral, segundo. Segundo. Quedamos con segundo turno. Señor Rodríguez, ten a palabra. No. Segundo turno. Ten a palabra, señora María Utiral. Para mí, bueno. Pois, evidentemente, desde o noso grupo, todas e cada unha das propostas que veñan en poñer en valor a figura de Rosalía de Castro, dignificar o que supuxo desde o punto de vista lingüístico, desde o punto de vista cultural e desde o punto de vista de identidade propia do país, nos imos a sumar tanto estas propostas que trae o BNG como tamén as propostas que se desenvolven dende a propia administración local. E, además, en particular, pois, eu considero desa importancia de poñer en valor a figura de Rosalía, pois, precisamente incluso desde o punto de vista persoal meu, e me imagino que igual que min, pois houve moitas persoas que esa figura recoñecer e coñecer a persoaxe deste país que foi Rosalía de Castro, bueno, pois fixo que moita xente, eu incluída, eu son neofalante, foi na adolescencia, precisamente, cando coñecín os textos de Rosalía de Castro, cando coñecín o que supuxo para o pobo galego esa figura, todo o que supuxo o rexurdimento da lingua galega no noso país, bueno, pois fixo que en un momento determinado, bueno, pois empezar a empregar a miña lingua con carácter habitual, que eu empezar a empregar en todos os eidos da miña vida social, e eu me imagino que, igual que a min, pois pode haber moitas persoas, bueno, pois que decidan, unha vez coñecida esta figura, ou os distintos referentes que pode haber na lingua galega, bueno, pois que poñan en valor este idioma que temos, esta riqueza cultural, lingüística e de identidade de país que é a lingua galega e o que supuxo Rosalía. Ademais, creo que é moi importante neste momento que estamos co das tanxugueiras, con outro tipo de movimentos, ver referentes co que nos sentimos identificados, que apoyen a lingua, que poñan en valor pois a figura e a identidade propia do país e a cultura propia do país. Bueno, pois eu creo que dende a administración local, e no meu caso como concelleira de lingua, pois creo que é importante pois poñer estes referentes en valor, bueno, pois para demostrar a riqueza que temos, o valor que ten a noso idioma e o importante que é querelo, practicalo e metelo ou introducilo en todos os eidos da vida social e cultural do noso Concello. Por iso, evidentemente, me sumo a todas as propostas que se fagan dos distintos grupos políticos, da propia administración local, destacar o día en concreto, o 23 de febreiro, pois unha acción que eu considero que é importante, tamén desde o punto de vista de poñer en valor as mulleres e de poñer en valor as escritoras tamén no ámbito local, van a participar nunha mesa a través dunha moderadora do colectivo Barbantia, pois dúas referentes tamén da lingua no noso Concello, dúas referentes, dúas escritoras como son Charo López e Natalia Carou. Creo que é importante pois lembrar a figura de Rosalía de Castro e, igual que ao mellor me supuxo a min un cambio na miña forma de expresión, pois probablemente tamén detrás de toda esta canteira de escritoras galegas, de mulleres de Boiro que se convertiron en referentes culturais e escritoras, bueno, pois creo que é importante que
que apoyemos todas e cada unha das iniciativas que xurdan en torno á figura de Rosalía de Castro e o que supón a promoción da lingua galega. Moitas grazas, señora Torrado. Señora María Uteral, ten a palabra, segundo turno. Vale, boas tardes a todos. En relación á moción presentada polo BNG, vou a intentar explicar o que estamos traballando dentro do Departamento de Cultura para a celebración do Día de Rosalía o día 23 de febreiro. Decirche, bueno, Raquel, que nós xa tiñamos declarado o día 23 e non o 24, así o habíamos decidido, entonces estamos de acordo neste primeiro punto, e explicar un pouco o que estamos traballando e acabando de definir para este día. O día 23 vamos a subir ás redes sociais un vídeo de Rosalía que están elaborando unha rapaza que temos en prácticas con nós no Departamento de Cultura e a animadora sociocultural que están elaborando este vídeo. O vídeo consiste en que persoas do noso concello leen algúns poemas de Rosalía e se ven en tornos de espacios do noso concello. Estou moi contenta porque esta rapaza que está en prácticas é unha rapaza moi activa e hai que dar oportunidade sempre ás persoas que veñen en prácticas e temos moi boas ideas e estou moi contenta por este lado. Despois, o día 22 e o día 23, temos na Casa da Cultura unhas obras de teatro para os centros educativos. O día 22 temos Buscando a Rosalía de Raquel Queizás e o día 23 temos a viaxe de Rosalía do Teatro Babaluba para nenos entre 5 e 8 anos, sempre en colaboración cos centros educativos. O día 23, como ben adiantou a compañeira Dores, temos unha mesa redonda con Charo López e Natalia Carou, que estará dirixida por Pilar San Pedro da Asociación Barbantia. O que pretendemos é, Pilar falará un pouco sobre a obra de Rosalía e despois falarán as autoras sobre a súa experiencia como literarias e ao finalizar o que pretendemos é que a xente que asista, dende aquí aproveito e invito a todos os veciños e veciñas de Boiro que asistan aquí a esta mesa redonda, porque ao finalizar pretendemos que a xente participe e lea poemas de Rosalía. Levaremos libros dos que temos de Rosalía ou calquera persona que queira participar pode levar algún poema para ler en este día, o 23 de febreiro, ás 8:30, no Centro Social de Boiro. E despois, por outro lado, o alcalde de Boiro, José Ramón, e eu estuvemos co presidente da Fundación de Rosalía, con Anxo Angueira, e co director da revista Follas Novas, José Luis Agueitos, porque levan uns anos facendo unha publicación do monográfica da autora. Este ano, o Concello de Boiro vai a colaborar con esta edición que se intentará que estea lista para o día 23 ca publicación desta revista. Por outro lado, vamos a facer tamén unha presentación dunha figueira no Pazo de Goiáns que donará tamén a Fundación. Despois tamén estamos preparando para o día 27 de febreiro unha visita ao museo. Estamos retomando unhas actividades culturales que había xa fai uns anos de facer viaxes culturais para ver obras, para ver espectáculos e aproveitamos para a celebración do Día de Rosalía e vamos a facer unha visita ao museo, a Padrón, para todos aqueles boirenses e boirensas que estén interesados. Sacaremos a publicación da inscripción para todos aqueles que queiran ir a visitar. E despois tamén, por outro lado, que a Fundación tamén nos ofreceu que teñen como un salvamanteis onde teñen preparada a receta do caldo de gloria. Entón, vamos a traer para os centros educativos, sobre todo os que teñen comedor, vamos a regalar os salvamanteis para que eles intenten facer algún día tamén esta receita. Isto que estamos elaborando, cerrando, que quería explicar a todos e en concreto un pouco pola moción para que se vexa que xa estamos preparando a celebración do Día de Rosalía. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Uteral. Segundo turno, señor Dieguez. No. Moi ben, se lles parece, pasamos a votación deste punto 4 do orden do día. Votos en contra?
Abstencións? Votos a favor? Moi ben, 15 votos a favor, polo cal queda aprobado. Moi ben, actividade de control, dar conta das resolucións da alcaldía e mocións de urxencia. Temos unha moción de urxencia e, bueno, si nos quere explicar a urxencia, señora Torrado. Si, vos suministraron ao principio do pleno a moción que presenta o Grupo Boiro Novo, en concreto unha moción de urxencia para apoiar as demandas das persoas traballadoras da conserva. Efectivamente, como todos coñecedes, nos últimos días hai unhas grandes movilizacións social en torno á búsqueda dun convenio digno para o sector do mar, que xusto en este momento están negociando as medidas que permitan chegar a un consenso dentro do sector conserveiro, e creemos que é importante que neste pleno, no pleno de febreiro, efectivamente a Corporación Municipal adopte, desde o noso punto de vista, un apoio expreso e unánime da Corporación Municipal a estas reivindicacións xustas do sector dos traballadores e traballadoras da conserva. Evidentemente, é algo que non podemos esperar e alongar ao seguinte pleno, porque será dentro dun mes, que é precisamente en este momento cando as traballadoras e traballadores do sector da conserva requiren e necesitan o apoio da Corporación Municipal para trasladalo ao conxunto das persoas traballadoras deste sector. Por iso entendemos que o momento é este pleno e por iso planteamos con carácter de urxente para non esperar a traelo o mes de marzo. Vamos a votar esta moción de urxencia. Recordarlles que se necesita maioría absoluta, polo cal se necesitan 9 votos a favor. Moi ben, votos en contra, abstencións, votos a favor. Moi ben, 15 votos a favor, polo cal vamos a meterla en orden do día. Moi ben, a moción, efectivamente, é apoiar as demandas das persoas traballadoras da conserva, polo cal, moitas gracias, polo cal, empezamos co primer turno. Moitas gracias. Polo cal, vamos a empezar o primer turno de intervención. Señora Dores Torrado, fai vostede a introducción. Pois, efectivamente, está claro que un dos piares fundamentais para o noso Concello, desde o punto de vista económico e social, é o sector da conserva, o sector do mar, no seu conxunto, pero tamén, en particular, no noso Concello, o sector da conserva e os traballadores e traballadoras da conserva, son un piar fundamental para o noso Concello. Nun momento onde están saindo ás rúas, nun momento onde están reivindicando cuestións que son claramente necesarias para a dignificación da clase traballadora, neste caso, deste sector, creemos fundamental que a Corporación Municipal, igual que noutros momentos estuvemos non fai moito apoiando o sector conserveiro, en outros momentos estuvemos apoiando ao sector marisqueiro, en outros momentos o sector bateeiro, en outros momentos outro tipo de sectores. Creemos que é importantísimo que a Corporación Municipal apoie as demandas destas traballadoras e traballadores deste sector tan importante para o noso Concello, porque non piden nada máis que un convenio digno e do ano 2022. É algo tan básico que é normal que toda esta movilización de xente está saindo ás rúas, está reivindicando os seus dereitos e está exixindo o que de xusticia lle corresponde. Garantir o poder adquisitivo, normal. Cando menos a suba do IPC, normal, como para poder garantir o nivel de vida das clases traballadoras ou das familias que están adscritas ou que traballan neste sector.
Garantizar o dereito á promoción interna dentro do propio sector, algo normal en calquer tipo de empresa, algo habitual en calquer organización, que é garantizar o dereito que tenan as persoas a poder acceder a un posto de traballo con mellores condicións laborais. Terceiro, respecto ao descanso dos fins de semana e de festivos. Algo que parece mentira que no ano 2022, algo tan básico, o estén solicitando a través deste novo convenio colectivo. E tamén, como non pode ser de outro xeito, e ademais como responsable de igualdade, encamiñar e establecer medidas que eliminen a fenda salarial entre homes e mulleres no sector da conserva. Nun sector onde a maioría son mulleres, onde teñen aportado moitísimo ao noso concello, nos coidados, no traballo, no sustento das familias do noso concello, é importante que por parte da Corporación Municipal arroupemos a todas as reivindicacións sociais que se están a levar a cabo dentro deste traballo que están a desenvolver aos distintos movementos sociais. Especialmente tamén quero facer referencia á representación sindical, aos delegados, ás delegadas, que están tamén facendo un esforzo incluso máis importante de dinamización, de socialización, de algún xeito levar ao ámbito social de alguna maneira a incluir nas súas reivindicacións a todo o tecido social, cultural e, como non, neste caso institucional tamén, que por algo estamos representando ao pobo de Boiro. E a moción é básica e o que pedimos é que a Corporación Municipal, no seu conxunto, vote favorable a mostrar o apoio do Concello de Boiro, do Pleno Municipal, ás traballadoras e traballadores do sector conserveiro para acadar un acordo que mellore as condicións laborais do sector da conserva no noso concello. Como dicía, é algo urxente, é algo necesario, é algo que redunda nas familias do noso concello, nas familias que traballan no sector da conserva, pero que, ademais, dinamizaría tamén ao conxunto da sociedade do noso concello, porque, evidentemente, de algún xeito, mellorar as condicións de vida da xente da conserva, cando a maioría dos que traballamos aquí estamos vencellados, ese sector inflúe positivamente no conxunto da sociedade boirense. Entón, esa era a proposta que traíamos dende Boiro Novo, o planteamos así, creemos que é urxente e que é necesario apoiar a todas estas demandas que son de xusticia e que, polo tanto, creo que merecen do noso apoio. Moitas grazas, señora Torrado. En primer turno, el señor Rodríguez, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, a verdade é que é unha cuestión que a todos nos preocupa, a que a corporación non pode permanecer allea, porque, ainda que falamos moitas veces nos ámbitos sociales, en calquer ámbito realmente, pois quen non ten algún membro da súa familia traballando no sector, non? Polo tanto, a busca de estabilidade económica creo que é unha demanda non só razonable, sino que ademais é lóxica. Realmente, e eu falo ademais dende a Concellería de Promoción Económica que represento, calquera podería pensar que en realidade defendemos os intereses de un colectivo determinado frente a outro. En realidade a promoción económica engloba toda a sociedade, o que a procura ou a percura digamos das políticas que se levan a cabo en ese eido, pois o que ten é que tratar de conquerir ou acadar a mellora da calidade de vida, a mellora das condicións laborales, económicas, sociais, de todo o mundo, de todos os cidadáns, sin ningún tipo de excepción. Entón, a nos o que nos queda é desexar que haxa generosidade polas partes, que se chegue a un entendemento que
aporte maior estabilidade, se cabe, se é posible, ao sector, pero cando falo do sector, falo de toda a familia que conforma realmente o ámbito da conserva, porque aquí realmente a potencialidade, o valor engadido que temos nós como epicentro do sector conserveiro en Europa non é únicamente un mérito que, por suposto, tamén dos empresarios, senón tamén das persoas, dos equipos que conforman estes proxectos empresariais. E aí teñen a mesma importancia o que está en un posto que o que está en outro, por moi distantes ou moi distintos que estes sean. Entón, polo tanto, desexamos que se busque ese equilibrio, que se acade, porque, bueno, creo que será bo para aportará estabilidade ao noso pobo, aportará estabilidade ás familias, aportará estabilidade ás empresas e aportará estabilidade a un sector que, como ben dicía a compañeira Dores Torrado, é un piar sobre o que descansa a nosa economía e o noso benestar. Logo, polo tanto, imos a apoialo. Moitas gracias. Gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, como non podía ser de outra maneira, nos desde Ceboiro claro que vamos a apoiar esta moción en todo o seu contido e bueno, sempre nos van a ter ao carón dos traballadores para as súas melloras condicións laborais, por suposto, e non solamente este sector, sino en calquer outro sector que o precise. Moitas gracias. Moitas gracias, señor García. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias. Ben, o apoio aos traballadores e ás traballadoras do sector da conserva do BNG como parte desta corporación está claro, é indiscutible. Tanto é así que xa os levamos apoiando desde o minuto cero, desde o primeiro momento, nas súas reivindicacións, tanto a nivel parlamentar, coa nosa deputada Rosana Pérez, que xa presentou iniciativas neste sentido, tanto a nivel comarcal e tamén local. Asistimos os membros do BNG ás movilizacións que se fixeron aquí durante 3 días no noso municipio, tanto nas concentracións da Praza do Concello como na movilización, na marcha que houve no segundo día. E incidir, que xa se falou aquí, incidir en que é moi necesario apoiar esta loita. O sector dos traballadores e das traballadoras da conserva merecen un convenio digno e un convenio xusto e que sí que afecta aos homes, pero tamén me gustaría resaltar un pouco no que afecta ás mulleres que levan sufrindo anos e anos de fenda salarial e iso tamén é sangrante. Entón, non me estendo nada máis, o apoio do BNG é indiscutible e imos apoiala como non podía ser de outra maneira. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Fajardo, primer turno de intervención, ten a palabra. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Boas noites a todos e a todas. Especialmente un saúdo fraternal ao público que aquí nos acompaña hoxe, que, bueno, creo que está integrado basicamente, ou polo menos na súa maioría, por traballadores e traballadores da conserva. Un saúdo fraternal desde a parte que me toca. Por suposto, vamos a apoiar esta moción, como non podía ser de outra maneira, por moitos motivos, non? É dicir, bueno, todos sabemos o que pasou aquí en Boiro 8 de maio do ano pasado, cando se incendiou a fábrica máis importante do noso concello, de Galicia, de España e de Europa, e todos estuvemos ao seu carón, por suposto, e seguiremos estando non solamente desa empresa en concreto, sino de todas as empresas, tanto do sector conserveiro como de todos os sectores, porque entendemos que se as empresas lle vai ben, a economía lle vai ben. Pero agora toca apoiar aos traballadores e ás traballadoras da conserva. Porque, efectivamente, como xa ben comentaron as compañeiras que precederon nas súas intervencións, o que se reivindica un convenio xusto despois de tantos anos. A min tocou a pelear, sei o que é, desde a parte negociadora. Aquí non vamos a esplayarnos porque isto non é unha mesa de negociación, pero, bueno, por aportar algo,
decir que a conserva en Galicia supón o 3% do PIB da economía galega. Se o traducimos en cartos, son 2.000 millóns de euros. É dicir, eu creo que xa é hora de que esa riqueza, que son moitos cartos, se reparte un pouco máis xustamente. Eu creo que discuten dous porque un quere. Acábanme de transmitir os compañeiros unha información privilexiada que acaban de convocar 3 días máis de folga no vindeiro mes de marzo. Eu espero, e eles seguro que tamén pensan como a min, que non se chegue a tanta tensión. Espero, estou seguro, de que se vai chegar a un acordo xusto para os traballadores do sector. Estamos falando, a parte do tema económico que comentei, estamos falando de que afecta, un convenio que afecta a 15.000 traballadores e traballadoras en Galicia, donde o 85% efectivamente son mulleres. Este dato quedaría no aire se non fora porque, por o que comentou antes a compañeira Raquel, que efectivamente as mulleres levan sufrindo desigualdade, mellorouse en anteriores convenios, pero queda moito por facer. E o que se reivindica é totalmente xusto. Por eso, compañeiros e compañeiras da Conserva, estaremos aquí, seguiremos, por suposto, apoyándoos hasta que os folgos non nos den para máis. Así que nada, boa noite, gracias por asistir hoxe aquí, ánimo, moito ánimo. Muchas gracias, señor Fajardo. Primer turno de intervención, señor Dieguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Eu, destes días de folga, de manifestación, eu quería felicitar a todos aqueles que se manifestaron reclamando os seus dereitos por haberlo feito como fixeron, pacíficamente, pero mostrando con claridade as súas reivindicacións. Esa é a maneira. O único que desexo, desde o Partido Popular de Boiro desexamos, é que redunde en un acordo xusto para todos vós e que acadedes as melloras laborais que estades reclamando. Nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias. Segundo turno de intervención, ¿alguien quiere tal? No, pues pasamos a votación de este punto. Votos en contra, abstencións, votos a favor, 15 votos a favor, por lo cual queda aprobado esta moción. Muchas gracias. Bueno, pasamos a rogos e preguntas. Sí. Vale. ¿Quién levantaba por aí? ¿Quién? Sí, el señor Carlos, diga. Ben, lembrar un par de cousas que se trouxeron aquí. Unha é o cartel de San Drenzo, que estaba mal colocado, mal escrito, e outro é, tamén se trouxo aquí, a valla que hai en Pomar do Río, de madeira, que está perigosa. Pode haber un accidente ali calquer día. Vale, moitas gracias. Grazas. Señor Suárez. Gracias, señor presidente. Ben, teño dous rogos e unha pregunta. O primeiro deles é na fonte que está onde o vecino hai un contenedor do verde, do orgánico, pero non hai amarelo dos plásticos. Sendo unha fonte, sendo que se vai e que a coller ajo en botellas de plástico, recipientes de plástico, pois moitos do lixo que hai que desperdiciar, pois ten que ir ao contenedor amarelo, non ao verde. Entón, rogaría que se puxase un contenedor amarelo que é máis necesario que un de orgánico ali onde a fonte. E outro rogo, no cruce que vai da calle Vimieiro, que ven da notaría de Vimieiro, para sair, ben para dar a volta polo edificio do Alonso ou para cruzar para o aparcadoiro, como agora
pola carretera estacionan a todos os lados, os coches, para sair dese cruce, os condutores teñen que sacar o coche de todo para fora da carretera, senón non ven, cos coches que están ali estacionados, non ven se lle ven outro vehículo da man dereita. Entón, rogaría a colocación dun espello nese punto para evitar calquera accidente aí. E despois teño unha pregunta que é: cal é a diferencia, se hai, entre un aparcamento exclusivo e un vado laboral? Gracias. Moi ben, moitas gracias. Sí, dígame. Esta última semana, varios empresarios y comerciantes me han venido a preguntar lo siguiente. Hay un ruche que sale del ayuntamiento en que se les ha trasladado, no sé quién, ya les digo que no sé quién, que por parte de este equipo de gobierno se está negociando para privatizar los servicios de la recogida de lixo y el servicio de aguas, de agua potable, claro. Entonces, si non é certo, pois estaría ben que vostedes fixeran unha declaración dicindo que é falso, e se é certo, pois, bueno, sería transparente que nos informaran da realidade do que están facendo. Ruxe. Moitas gracias. Moi ben, antes de dar por finalizado o pleno, bueno, como ben saben vostedes, todos e todas, o día 27 de xaneiro faleceu o xuiz de paz, don Francisco Fernández Dieste. Bueno, dende aquí reconocer o seu servicio a prol dos ciudadanos de Boiro en todos estes anos, concretamente dende os anos 80, e, bueno, darlle públicamente as condolencias á familia en nome de toda a corporación municipal e pois facer un minuto de silencio en honor a esta persoa que tanto traballou a prol dos boirenses, e acto seguido pois finalizamos o pleno se lles parece. Moitas gracias.